A comarca de Bergantiños está situada no noroeste de España, na provincia da Coruña. Limita ao norte co Océano Atlántico, ao leste coa comarca da Coruña, ao sur coas de Ordes e Xallas, e ao oeste coa da Terra de Soneira. O concello de Laxe é un dos municipios máis pequenos en extensión de toda a provincia, pois só abarca 34,1 km². Está situado no lado sur da ría de Corme-Laxe, transición entre esta e a ría de Camariñas. Os festexos máis importantes son a Semana Santa e as festas patronais celebradas a semana do 15 de agosto, na cal se realiza o coñecido simulacro do naufraxio, que se ven celebrando dende fai bastantes anos por iniciativa dun mariñeiro laxense chamado Avelino Lema Santos. O concello de Cabana está situado na parte interior da ría de Corme-Laxe e consta das seguintes parroquias: Anos, Borneiro, Cándoas, Desullas, Corcoesto, Cundíns, Oesto, Mantón, Riobó e Silvarredondo. Entre as súas festas populares destaca o 1 de agosto a romería de San Fins do Castro, unha das de máis sona na comarca bergantiñán grazas a crenzas populares sobre a súa fonte milagreira e a dous aspectos carentes noutras romerías, como son o berro seco e o santo da polva. O concello de Ponteceso é coñecido grazas a ser o pobo natal do poeta Eduardo Pondal e está situado ao leste da ría de Corme-Laxe. Entre as súas festas podemos destacar principalmente a do Percebe do Rompudo, na vila de Corme, pola súa fama e repercusión nacional e internacional, onde lugareños e turistas mestúranse para saborear este manxar de gran calidade nas costas do lugar de Corme.
O concello de Malpica está situado ao leste da ría de Cormelaxe. A súa riqueza provén basicamente da pesca, o cal podemos darnos conta grazas á cantidade de restaurantes e marisquerías de gran calidade de platos para degustar. Consta das seguintes parroquias: Barizo, Buño, Cambre, Cerqueda, Leiloio, Malpica, Mens, Vilanova. Conta con numerosas festas, pero entre elas destaca a de San Adrián, grazas á cantidade de devotos que acoden cada ano en peregrinación desde os seus concellos limítrofes. O concello de Carballo, capital da comarca, é un dos municipios de maior tamaño da provincia da Coruña, con case 190 km², na que existe un gran número de empresas que dan servicio ás comunidades lindantes. Como todos os municipios da comarca, conta con numerosas festas e romerías, pero entre elas destaca a de San Xoán, patrón do concello, na semana do 24 de xullo, é a festa do famoso pan de Carballo, na localidade de Brea, o 12 de xullo. O concello de Coristanco é coñecido como o Verxel de Bergantiños, pola fertilidade e naturalidade das súas terras. Por esta razón, a agricultura e a gandeiría é a principal fonte de riqueza da súa xente. Está dividido en 15 parroquias, que son Agualada, Cereo, Coristanco, Couso, Cuns, Herbecedo, Ferreira, Oca, San Xusto, Santa Baia de Castro, Seabia, Traba, Valencia, Veres e Xaviña. A principal festa deste municipio é de gran sona en toda a comarca é a festa da pataca, que nace ao mesmo tempo que a cooperativa da pataca de Bergantiños, coa finalidade de dar a coñecer este tipo de produto de gran calidade nesta área xeográfica.
O concello de Laracha está emprazado na parte oriental da comarca, con gran proximidade á cidade da Coruña. A principal festa deste municipio son os Milagros de Caión, referente de peregrinación do noroeste peninsular. Celébrase o domingo anterior ao 8 de agosto e está considerado como unha festa de interese turístico nacional. Tamén hai que facer especial mención á feira que se celebra en Paiosaco o primeiro e terceiro domingo de cada mes, referente de venta de produtos de campo de toda a comarca.